hoxe na Hora Galega, a nosa cámara aberta estaba de camiño a Cepedelo, o punto máis alto de Galicia habitado. Estamos dicindo estaba de camiño, porque o equipo quedou atrapado na neve. Tanto é así que os propios veciños de Cepedelo, lembramos que ali en Cepedelo viven alrededor de 7 veciños, algúns deles tiveron que ir a rescatar tanto a María Dapia como a Elpidio, o noso cámara, porque non eran quen de ir nin pa diante nin pa atrás. Tanto é así que tiveron que gravar ese rescate co seu propio teléfono móvil, porque a cámara tiñana no maleteiro e nin siquera eran quen de poder abrilo. Hola, hola. Ala, vou ver como quedamos aquí atrapados. É que estaba girando todas. En serio, estaba girando. Que me enterro. Claro, tú estás atrapado. Mira, estou enterrada. Que estou enterrada. Que flipante. Tú non podes salir, Manuel. Estás atrapado. Hasta onde me dá. Isto é unha locura. Para adiante tiran, pero para atrás non tira a roda. Que lleva. Pisa a fondo. Ollo onder. Bueno, atención á nevarada, son imaxes que acabamos de recibir. Algo que estaba pasando hai poucos minutos, cando son as 7:37, por suposto. Queremos conectar telefónicamente con o noso equipo de exteriores, con Elpidio e con a nosa reporteira María. María, boas tardes. Que tal? Boas tardes, Rocío Espiño, por dicir algo, A ver, claro, antes de nada, humor. sí, víamos aí como lle dabas ánimos aos veciños de Cepedelo, máis de 1.300 metros de altitude. A situación non é bonita vendo desde aquí. Como estades, María? Nada, afortunadamente estamos antes salvos, foi unha aventura máis dos equipos de exteriores da Hora Galega, conseguimos sair xa desa zona conflitiva onde quedamos atrapados. Agora mesmo estamos a uns poucos kilómetros xa, non temos neve ao redor, por tanto xa estamos 100% Xa vos seguros. afastastes, perfecto. Claro, María, a Porque ver. tampouco hai moita cobertura, non hai moita cobertura nin telefónica, nin tampouco para enviar o material que temos grabado. Hai pouca cobertura, María, a ver se nos segues escoitando e nos a ti. Estaba nevando. Nos sabíamos que a veciñanza de Cepedelo era maravillosa e hoxe un día máis comprobámolo porque foron eles mesmos os que non o dubidaron e foron o voso rescate, non? Sí, porque mirade, para que vos fagades unha idea, serían as 5:30 da tarde máis ou menos, comezamos a subir desde Viana do Bolo cara a Cepedelo e aí empezamos a ocupar esa zona máis conflictiva, con máis neve. O noso coche comezou a patinar, é certo que puxemos as fundas, que por certo perdemos unha delas no traxecto, puxemos as fundas para poder circular pola neve, pero había xeo debaixo, por tanto comezamos a patinar e tivemos que botar man de Manuel, un deses veciños que moi amablemente veunos rescatar co seu coche. Un coche co que poucos metros despois, debido á cantidade de neve que había moitísima acumulación uns metros máis arriba, pois tamén quedamos atrapados. E foron outros veciños, desde logo bastante colaboradores todos, temoslle que dar as grazas desde aquí se nos están vendo agora pola Hora Galega, porque cun tractor viñeron ata non sei cun guindastre, pois puideron rescatarnos, e por fin unha hora e media máis tarde chegamos a Cepedelo. Déxame describir as imaxes que vos mesmos mandastes, porque a verdade é que hai que darlles as grazas a eses veciños. Estades vendo ese coche que é o de Manuel, que acaba de decir María Dapia, un veciño, vedes que é un coche de grande envergadura, un todoterreo que foi o rescate do noso equipo, que non teñen eses coches, por iso tivo que ir en todoterreo. E aínda así, mirad onde quedou metido o coche de Manuel, que vive en Cepedelo, a máis de 1.300 metros de altitude, que saben o que fan, e aínda así quedou atrapado. E por iso despois tivo que vir, aí o temos, que riquiño, outro veciño con tractor, cun John Deere, xo vemos aí, e aí sí que saíron, María? Sí, afortunadamente. Primeiro intentaron tirarnos por detrás cara atrás non iba, despois tiveron que intentalo por diante e aí xa sí que xa saímos para diante e xa pudemos chegar ben a Cepedelo. E, bueno, este é un problema que non é puntual, estes veciños pois viven no a diario, de feito, pois é algo que lles produce moitísima preocupación porque din, se non podemos pasarnos cos nosos coches, que pode pasar que lles pode pasar aos equipos de emerxencia no caso de que necesitemos, pois, por exemplo, unha ambulancia, non? E iso é precisamente tamén pois a denuncia que querían facer hoxe nos micrófonos e nas cámaras da Hora Galega, que non puideron por todos estes percances que tivemos polo camiño.
uns veciños que dende logo denuncian que de algún xeito viven illados, sobre todo pois cando o tempo se pon tan feo como o destes días. Oe, María, o principal é que vos estedes ben, que xa vemos que sí, que tamén estén ben os veciños que vos foron a rescatar. Agardamos poder conectar con vos ao longo desta tarde para que nos digades que xa estades a salvo, para poder vervos, para que nos digades tamén pois cal é a última hora aí pola zona. Pero moitas grazas, como todos os días, polo voso traballo, pero hoxe un chisquiño máis por aguantar aí atrapados na neve. María, Elpidio, despaciño, sentidiño sobre todo, vale? Moito cuidado. Gracias, imos intentar movernos para darvos máis detalles, para abrir a nosa cámara, que sempre está aberta para contar todas as historias por Galicia. Con tranquilidade e con todo o cuidado, claro que sí. Graciñas, compañeiros.